O orzamento municipal de Poio para o 2019 ascende a algo máis de 12 millóns de euros, uns 700.000 máis que o ano pasado. O 56% dedicarase ao gasto corrente, co que se proporcionan servizos aos veciños. Responde a un acordo, evidentemente, do equipo de goberno e un consenso dos grupos que formamos o goberno municipal para levar a cabo todas aquelas iniciativas que nos entendemos que unhas que están en marcha, pero outras que son necesarias para seguir desenvolvendo unha política no que nos entendemos de mellora dos servizos municipales. Que é un presupuesto que atende, quizás, diríamos, a todas as necesidades do concello, dos nosos veciños e veciñas, sin abandonar ningunha área, tanto a cultural, como a educativa, como a social. O concelleiro de Facenda destacou que, como nos últimos exercicios, as tasas municipais están conxeladas. Os impostos non se incrementaron. E máis, o IBE tuvo unha reducción no ano 2015, pasou do 0,5 ao 0,47 e as plusvalías pasaron o tipo do 0,23 ao 0,20, tamén do 23%, ao 20%. Tamén apuntou que este ano podería quedar liquidado o déficit xerado dende o 2009 e destacou a reducción da débeda. A deuda en estes momentos está nos límites moi por debaixo do que establece a lei. A lei permite un endeudamento do 115% dos recursos dos gastos corrientes e nós a temos no 44% en este momento. Por ano será incluso un pouquiño máis baixa. En canto ao capítulo de investimentos, o orzamento contempla 578.000 euros. Se ven o remanente de tesourería, en torno a 1.600.000 euros, tamén se dedicará a obras. A pavimentación do Camiño das Chans son 70.000 euros, a reforma da coberta do pabillón de Ruido 60.000, a apertura do vial na Caeira entre as rúas Riumia e Riosín, me parece que son 120.000 euros, a pavimentación do Camiño do Mato 92.000 euros, na área de rehabilitación de Combarro se van a invertir en 4 anos 658.000 euros, a urbanización da Seara e do entorno do que é o Colexio da Seca son 600.000 euros e estas obras se van a executar con cargo a ese remanente de tesorería. Pola súa banda, a tenente de alcalde destacou o incremento do gasto social. Podemos estar satisfeitos tanto polo social como por todas as obras que vai a cometer, que, como dixo o compañeiro, no social se está incrementando tamén casi 500.000 de euros. Os orzamentos para o 2019 serán levados mañá á Comisión de Facenda e debateránse nun pleno extraordinario que se celebrará o vindeiro xoves para a súa aprobación.